minutos e medio. Moi ben, o medio vai me dar moito xogo. Señora conselleira, antes que nada, eu non sei se veden de aquí esta tabla que lle estou enseñando. Se quere, tamén me levanto e llanseno. Primeiro, gustaríame dicirle que isto é os datos do IGE sobre emprego agrario, sobre emprego por sectores. Mire, primeiro ano, destrucción 5,3, menos 5,3, 2009, 2010, menos 10,6, 2011, menos 14,1, 2012, menos 16,3, 2013, menos 20,8, 2014, menos 22,1. Que nos vai decir de emprego agrario, señora conselleira? Que nos vai decir? Que nos, ainda que, non sei, por aí se pense que somos unhos incontrolados radicales, miramos os datos, eh? O que pasa é que moitas veces non nos fan caso. Quere que yo debe ir á tabla ou conoce xa? Quere, créeme ou non? Quere que lle enseñe? Sí. Pois mire, toma. Xa, pois... Ah, as do IGE non valen, bien. As do IGE non valen, pero valen máis. Mire, claro que se pode vivir no rural, claro que hai proxectos innovadores, moitas veces a pesar das súas políticas. Claro que hai xente que se esforza por vivir no rural. Pero mire, que máis nos gustaría a nós que aceptasen máis propostas como a que vostede dixo? Se a min se me puxo un sorriso na cara cando dixo que gracias a unha proposta nosa os primeiros anos se van a subvencionar as cuotas da Seguridade Social. Porque coñecemos o fracaso de moita xente que incorporándose non chega a eses 5 anos que hai que estar de compromiso de manter na actividade agraria. E iso é unha evidencia que fracasan moitísimos deses 900 que vostede dixo. E porque coñecemos os casos concretos sabemos o que lles axuda e o que non. E sabemos con que dificultades se encontran e por eso facemos propostas. O gallá que nos acepten moitas. Non é a realidade, nos acepta moi poucas. Agradezo que se acepte a subvención, a cotización agraria. Pero vostede dixo 900 incorporacións nos últimos 2 anos. Mire, os datos do INE, non sei se o IGE non lle vale, o INE lle vale, din que os titulares de explotacións agrarias menores de 40 anos son o 4,68%. Que hai un 59,6% de titulares de explotacións agrarias que teñen 60 ou máis anos. Esta é unha situación extraordinaria. Isto quere decir que hai moita xente que se incorpora e que fracasa. E vostedes non se paran a pensar por que fracasa. E vostede falaba da formación e da innovación. Claro, claro que sí. E aquí parece que se nos toma a cachondeo cando falamos tanto de formación, innovación e investigación. Pero que iso significa que nos apostamos por outro modelo. Non significa que apostamos por un modelo que non signifique a morte da Escola Politécnica de Lugo, que ten especialidades que teñen 10, 12 alumnos, porque non teñen saída no medio rural galego para poder traballar e aplicar os seus coñecementos. Sabemos que o único xeito de facer chegar a investigación e innovación aos gandeiros e a xente do rural é con un sistema público e non privado. E vostedes, en cambio, no próximo período apostan outra vez mecánicamente por aconsellamento privado cando non fixeron unha evaluación ou se a fixeron, ocultaron os datos. Porque os que sabemos desto, sabemos que foi un fracaso. Que os técnicos que traballaban en entidades privadas de aconsellamento están super precarizados, non duran máis de 2 anos nese traballo porque, en canto poden, abandonano e entón non hai un asesoramento técnico de calidade. A única vía era o asesoramento público. E vostedes, por unha cuestión ideolóxico-económica, apostan por privatizar isto. Se quere vostede desenvolver e darlle futuro no rural, ten que apostar por un sistema público de investigación, de asesoramento, de transferencia, de tecnoloxía. Aposte por eso. Eso é moito máis que todos os millóns, porque eso son as vitaminas do sistema do medio rural. Por moita proteína que vostedes traian de Europa, que son 900 millóns de euros, se non hai esa formación, asesoramento e investigación, fracasan. E os números están aí. Vostede me di que en Mellide me drou 300 persoas. Bueno, pois moi ben, pois moi ben, pois claro. E di que se nos decimos que o rural está sufrindo un procedimento de abandono, que somos unhos catastrofistas. No, mire, eu non lle vou a decir o que lle quere vostede a rural ou o que lle quero eu. É moi difícil de medir eso. E o que lle miro son os efectos das súas políticas. E eu non dixen, señora García Pacín, que me dedicou toda a intervención, iso que non falei de Baltar e do seu amigo Feijó, que vostedes son culpables de nada, pero alguna responsabilidade terán, verdad? Cantos anos le van gobernando este país? Alguna responsabilidade terán cos datos que hai de superficie agraria útil, verdad? E cantas millos de hectáreas, cantos, perdón, miles de hectáreas están abandonadas? Verdad que sí? E algunha responsabilidade terán de ter unha producción forestal que é o 50% das cortas do Estado e só significa o 13% da facturación, que esa cifra fala por sí mesma do modelo. E vostede dixo unha cuestión moi extraña.
É dicir, que non subvencionamos o eucalipto porque os propietarios son privados. E logo a subvención, xa quen se subvenciona? Que se subvenciona? O público? O público ou o público privado? Home, non tiña sentido, eu creo que se equivocou. Eu creo que se equivocou cando dixo que non se subvencionaban os eucalitos. Claro que se subvencionan. Claro que se subvencionan. E ben o vemos, cando andamos polas estradas por aí, que é o que se está plantando en terras agrarias tamén. E claro que hai sitios que non se dan as caducifolias e as frondosas. Pero que é o que falta? E que é precisamente o que falta? Nos non temos unha cruzada contra o eucalipto. Queremos que se ordene o territorio. E queremos que os gandeiros teñan terras para poder cultivar os seus forraxes e non depender da importación de forraxes que está ponendo nunha situación de competitividade de desvantaxe cos seus competidores. Queremos que teñan terra para poder cultivar. E que non se planten nesas terras que son cunha actitude agronómica excepcional, pois eucaliptos que se poden plantar noutros sitios, pero que vostedes tamén fracasaron na ordenación do territorio. Non hai ordenación territorial, non hai ordenación de cultivos. Estamos aprobando unha lei do solo sin ter antes unha ordenación dos cultivos. Isto non é catastrofismo, isto é que hai que diagnosticar as cousas ben e hai que querer diagnosticadas para poñer en solución. A non ser que vostedes estén contentos, co abandono, co embellecemento do rural, que todo isto non é catastrofismo, é a realidade, son os datos, que estén contentos con isto e de que se concentre o 70% da poboación no eixo atlántico, que haxa desemprego e que o rural, que debeu de ser unha oportunidade para os anos de crise, vostedes se negaron, porque mire, vostedes falaba da horta galega, onde está a marca de horta galega? Que xa quedou feito un regulamento do ano 2008 e vostedes siguen sin darlle para adiante a eso. Vostedes en horta en froita que fixeron? Cero, cero, cero. Nin siquiera lle diron pa diante un regulamento que estaba redactado no 2008 que me contestou o señor Fernández Couto. Entende? Que fixeron vostedes pa horta? Que fixeron para o asesoramento técnico de horta de froita que ten un potencial de creación de emprego enorme neste país? Por tanto, non nos acusen de catastrofistas. Non lle digo que eu lle queira máis o rural que vostedes. Non diga eso, eso é difícil de medir. Pero falemos de datos e falemos de que se os datos din o contrario, cambien de política. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias a vostedes, señor Sánchez.